que nos estesamos aquí hoxe é unha plena mostra de que a nosa solidaridade é imparável e vai seguir sendo imparável na mentres non haxa xustiza neste país. Decenas estamos hoxe aquí, mas moitas máis se teñen solidarizado. Unha mostra é ese mosaico con fotos de máis de 1000 persoas que teñen aportado o seu grau de area á campaña Eu tamén son María Osorio. Máis de 1000 persoas comprometidas con a xustiza, a democracia e o país, que non se botan para atrás a pesar das constantes ameazas do delegado do goberno Samuel Juárez, que non atenden aos falsos chamados do políticamente correcto, normalidade democrática que diz da nosa querida María ser unha perigosa terrorista. Pasou por moito, detida e incomunicada no marco dunha operación antiterrorista, sen ser acusada de ningún dano concreto, só de ser terrorista. Dispersada en cadeas fora de Galiza, sometida a un xuízo en que se vulnerou o seu dereito á defensa. Xuízo unha farsa recurrida e que vai a continuar a ser recurrida por todos os medios e a todas as instancias posíveis. Non está soa, que aquí estamos as xentes honestas, mentres os bandidos, os ladróns, os asasinos, os torturadores andan ceibos. Sentenciada a unha pena de prisión desproporcionada e moitos meses de tensión de liberdade provisoria. Hoxe, María está en busca e captura. En busca e captura para detela e facer e encerrala os anos que lle restan da condena de 7 anos e 9 meses. Pena desproporcionada, como dicíamos. Mas neste, en todo este tempo, a dignidade non ten feito máis que crecer. Igual que a solidariedade. Cada día máis fotos nesa campaña, mas sobre todo cada día máis compromiso solidario. Por necesidade e con moito valor engadido, a campaña Eu tamén son María Osorio tivo que evoluir na campaña Eu tamén escondo a María Osorio na miña casa. María Osorio López, que a persoa que hoxe nos concentra aquí, é desde a súa xuventude unha desas galegas que escolleu o camiño do compromiso. Un compromiso coa Galiza e co pobo, coa terra e coa xente, coa cultura e co idioma. E esta responsabilidade exerceu unha mediante a militancia política e social. Co único obxectivo que tiña María colectivo, como teñen tantas mulleres e homes neste país, de tornar realidade o grande soño dunha Galiza libre, socialista e feminista. Así, por este motivo, María Osorio López, a represión nunca lle foi allea. Como comentaba o compañeiro, xa tuvo que enfrontar varios procesos de represión. A día de hoxe, como sabedes, María está condenada a 7 anos e 9 meses. María Osorio decidiu evitar a zón dunha xustiza española, que se mostra moi dura ca militancia independentista galega, mas tamén moi branda cos corruptos, ladróns e delincuentes de garabata e de despacho oficial. Hoxe María quixo facerse pública ante todas nós, ante os medios de comunicación, mas tamén ante as persoas que coas pequenas accións que fixéstedes, como foi a campaña de Eu tamén son María Osorio, vos solidarizástedes con ela. María quere comentarnos como está a viver esta situación nova na que ela ahora mismo pois non se encontra nunha situación de liberdade normalizada e quais son os motivos que a levaron a non presentarse o 12 de maio para ser detida. Bueno, bon día, estou moi contenta de poder estar hoxe con vos, ainda que sexa desta maneira, non? Ainda que sexa, pois, pues, a través dunha pantalla dun computador. Estou para transmitirvos unha serie de reflexións e ideas
ten que ver un pouco pois coa miña decisión, non? Antes de nada, primeramente, quería agradecer a todas as persoas a solidaridade que mostraron comigo. Desde o primeiro momento, no que fui encarcelada, a teoría de hoxe, non deixaron de chegar a mostras de solidaridade. E a verdade é que todo este tempo aprendí que se hai algo importante é que a solidaridade, o apoio mutuo entre as persoas, a empatía e o respeito de uns cos outros é o que nos vai garantizar pois eso, que sexamos solventes nunha vida que se está poniendo moi complicada e que sexamos solventes para enfrentar os desafíos que temos a nivel militante e a nivel político, non? Además, penso que a solidaridade e o apoio mutuo dan a impresión que vai marcar a intervención da esquerda nos próximos anos, con moita probabilidade. Entón, nada, eu quería primeiramente iso, agradecer de corazón todas as mostras de solidaridade que recibín, que continuo recibindo, porque é o que nos dá a vida, non? En circunstancias así máis complicadas. Despois tamén quería comentar que o meu povo e a miña xeración non temos nada que agradecer a España. Moi ao contrario, España é unha máquina de represión e é unha máquina de odio. Entón, por que razón iban a acatar as súas leis e por que razón íbamos a acatar os seus dictados? Nese sentido, eu declaro-me insumisa diante dun Estado do que só coñezo agresións e do que só coñezo persecución política e ideolóxica desde a miña adolescencia. Por outra parte, o meu povo non é aquel povo sumiso e dócil que nos pretende facer creer unha e outra vez, non? A nosa nación é unha nación digna, como tal, ten xente unha que a ten. Desde Moncho Reboiras, desde os Irmandiños, pasando polas luitas da breve e tamén ate as luitas máis presentes contra as minas. E sin esquecernos tampouco das organizacións políticas e populares máis incisivas e rebeldes. Non houve ninguna súa xeración de galegos e de galegas que non abrazase a idea da resistencia e que non abrazase a idea de organizarse a nivel popular para enfrentar o inimigo e para defender o que é seu, non? Nese sentido, eu estou orgullosa de formar parte dunha xeración pois, que non abandonou o barco e como as anteriores xeracións continuou parezanos e continuou os cuales de inimigo. Nese sentido, pois, sinto-me orgullosa de facer parte desa xeración, non? Por outro lado, tamén, outra reflexión. A crise demostrou-nos que España non é unha democracia. Entón, nós non podemos continuar comportándonos como se fose. Xa sexa como militantes ou como simples observadores de rúa, temos dereito a dicir e a expresar o que vemos e o que pensamos sobre a situación e tamén actuar en consecuencia. Non? Por iso, xa hoxe hai xente que non entende que no contexto actual continúen existindo respostas contundentes diante do escenario, pois só lle fai falta dar unha lista de ouro aos xornais, non? É dicir, fame, miseria, desemprego, emigración, persecución política, etc. etc. Isto fai parte, isto son as recetas de sempre, non? De todo poder, para que todo continue igual, todo está desfalegándose, eles, entre tanto, tranquilamente, vendo como todo se desenvolve nas súas poltronas. España e as súas institucións están en crise, é obvio, pero non é o momento de que nos callamos e de que eles continúen indefinidamente reformándose ou non pois a nosa opresión e na nosa explotación como povo. Non é o momento de que callamos nós, é o momento de que callen eles para poder salvarnos nós e que podamos brindar encima, non? Que podamos brindar por iso. Entón, é o momento de romper, nese sentido.
resumindo un pouco, quererme deter e quererme encarcelar por vivir con dignidade e por facer parte desta xeración da que vos falaba de galegos e galegas que non só decidiu emigrar e sufrir polas coñecidas heridas, sino que optou pola luita como unha forma de dignificar a existencia e casi como unha maneira pues de vivir, ¿no? Porque apenas hai espacios de pues eso, de estar ben, sino luitando e estando contenta co que faz. Pues sí, claro, efectivamente, vanme deter e vanme volver a encarcelar. Pero isto vai producirse porque me veñan a buscar novamente, porque eu non vou ir á porta de ninguna prisión. Entre tanto, a clandestinidade, vou continuar. Dime. Continúo. Pero no necesito nada, sí. Bueno, que quería comentar que eu non vou ir petar a porta de unha prisión, vamos a ter, efectivamente, pero mentras me sexa posible, estar continuar lutando por a miña liberdade desde a clandestinidade e continuaré aportando a miña lo posible na medida que me sexa proceso. Que poda as tarefas do movimento do que fago parte. Vou a disfrutar na proceso escondida e desta ira da liberdade que me daron desde que nací. E pouco máis, moitos abrazos e moitas para as persoas que luitan e que non se resignan. Venceremos con certeza, viva el zafeiro e antes mortos que escravos.